Na xornada do venres, aínda que amenceremos con influencia anticiclónica na provincia de Pontevedra, pouco a pouco irase perdendo pola aproximación ao longo desta xornada dunha fronte que, sobre todo, vai afectar na xornada do sábado. Pero na xornada do venres, pola mañá, amenceremos na cidade de Vigo con ceos despexados en toda a provincia, pero segundo vai avanzando a xornada, cada vez teremos maior cobertura nubosa nos ceos, así que pola tarde agardamos esos ceos con máis nubes, canto máis ao norte da provincia. En canto aos ventos, ao final do día van a ser de compoñente oeste, serán frouxos durante toda a xornada e as temperaturas, pois salviscan poucos cambios nas máximas. En Vigo agardamos a máxima de 25 graus, 26 en Pontevedra, 26 en Vilagarcía, 24 en Cangas ou 27 en Lalín. Ademais, estas máximas poderían verse alteradas porque, sobre todo, na segunda metade do día agardamos a probabilidade de néboas costeiras. En canto a esas mínimas, poucos cambios tamén, mínima de 15 en Vigo, 15 tamén en Pontevedra, 14 en Bayona, 15 en Aguarda e unha mínima de 13 en Lalín. Un saúdo.